porque nos deixes ao mar esta noite, Enrique. Se saídes, non habías de estar agora con nos aquí. É que viu o aparello todo estragado e había que amañalo. Pero xa saiu o luns. Tua nai non estaba na nave das redeiras. Sí, ali estará, se cadra cosendo nas vosas redes. Ti chamas Enrique, pero agora se chama Nemiña, non si? Chaman, tanto no barco como no porto. Iso é porque nos barcos é costume chamar a cada quen segundo o seu lugar de orixe. E nós viñemos de Nemiña para a Coruña, pois xa vai para 4 anos. E logo teu pai como lle chaman? O meu pai, ao ser o patrón do barco, pois sempre escoitei que chamaban polo seu nome, Eusebio. E a min chamame Nemiña xa case dende que embarquei con eles por primeira vez, cando tiña uns 14 anos. E ata lles cae ben, porque como son o máis novo, Entón non vos deixamos embarcar. deixa, é máis mozo aínda se tes un familiar que se responsabilice de ti. No meu caso, ser meu pai o patrón, pois bueno, pouco había que falar. Aí vai Carme, xa hai tempo que non a vexo. Agora case non sabe con nós. Dende que non se soubo máis no barco no que ia seu pai, non me extraña. Carme! Carme! Carmen! Hola, estabades aquí. E onde vas? Que xa hai días que non te veo. Pouco era pena das ánimas, desde que desapareceu o barco no que ia meu pai, aínda non se soubo nada, nin do barco, nin dos homens. Vas ver se un mar se devolve algo do barco ou... ou algún corpo. Sí, dime miña nai que vai a ver. Vas ti só, non vai con nai contigo. Miña nai ten que sair cara ao muro cedo, que é cando se debía ir. Entón dime a min que vai ainda que sexa media mañá, para ver se sabe algo. Creo que ten medo, que lle arrepía o que poida topar. Non sei, algún corpo ou algo. Tan preto da costa. Segundo di, polos caradoiros da lón da torre. Acostumaban ir ao gran sol, pero ese día saíron a pesca do día e contra a noite. E desapareceron con toda a dotación. Non se soubo nada máis. É que nin o motivo, non se sabe nada. Dicir din que pode ser que lle reventara a caldeira de vapor. Xa, e outros din que botou contra o mercante, que desapareceron, non se sabe. Vivir con esa anguria ten que ser terrible. Outro día apareceu parte do casco na San Amaro, pero miña nai di que os corpos non. Que o mar só devolve os corpos na pena das ánimas. Cousas dela, ou non sei, quererá que sea así. Tamén ires ti soa, e se atopas algo... Uf, Miña nai dime que se atopa co do barco que non lle diga nada, pero que se haga un corpo si, que ela quere ser a primeira en sabelo. Ela díxome, a primeira cara ten que ser para min. A primeira cara ten que ser para min. Que aló na pena das ánimas naufragan moitos barcos. Hai uns 20 anos encallou ali un. Trataron de recuperalo, pero pouco puideron facer. A carga toda perdeuse. O mar encheuse de caixas e de sacos. E que carga levaba? Non será que din que levaba chocolate? Sí, ese mesmo, foi ese. Os sacos tiñan unhas sementes marróns que non se sabía o que eran, ata que un dixo ser en cacao. Pero claro, como imaginaredes, a salitre e a humidade estragaron todo. xa sei, teño ido ao meu pai. As caixas ían cheas de alpargatas, que non apoxas mercou a zapatería Calza do Reno. E que tras impalas vendo salitre, non tardaron en vender. E na cantes era unha tenda que se dedicaba a vender case de todo. Non me imagino media Coruña cazando alpargatas. Toda unha novidade para a xente que lle facían creer que levaban un gimnasio nos pés. Seica. Contovos unha historia, así e animouse un pouco. Un día uns rapaces saliron de trouta. E un que o mar por ali por onde o peirao. E axudaron a subir a xiña, pois contan que acubillado nas pedras do peirao viu un monstro xigante. Un enorme congro vermello de 7 cabezas. Contan que non lle fai mal aos pescadores. Roxos dice tormenta e non lle gusta que os perten polas onzas. Pois esa debe ser unha historia ben verdadeira, como aquela do bo de Amaro, e ello no mar de lonxe. Cal é esa historia? Conta. Eu non podo agardar máis, marcho que xa me entresti vendo abondo. Agarda que vos contigo e xe polo menos vemos. Pois vamos.